viento, el fuego inició y ha avanzado muy rápido. No sabemos dónde vamos a ir, porque la única familia que tiene esta mujer soy yo. Tienen que ir todos, están desalojados. O incendio máis mortífero no que levamos de século deixa de momento 12 mortos. A maioría son estranxeiros. Hai máis de 20 persoas que aínda non puideron ser localizadas. A maioría das vítimas morrían cando tentaban fuxir das lapas por camiños alternativos que se converteron en auténticas trampas mortais. Y se nos escapa de las manos. A desesperación do alcalde de Los Gallardos estaba máis que xustificada. Todo comezou como un incendio de cuneta. Pues lo que termina es avanzando muy rápido, un viento muy importante y todo eso a una velocidad extraordinaria. Colleu tanta forza que asustaba mesmo os equipos de extinción. A Junta de Andalucía ten confirmadas 12 vítimas, pero podería haber máis. A maioría son estranxeiros, británicos e belgas. 4 mortos foron localizados nos seus coches cando intentaban escapar por camiños alternativos. Metieran en una ratonera, en una trampa, en algún caso una rambla donde prácticamente no tenía ni salida. 7 pertencían a un grupo de 9, das que se salvaron 2. Uno de los que no quisieron salir están con vida y ellos aconsejaron al grupo de 9 vecinos que se metieran en su casa. Estaban caminando y habían dejado los coches y seguramente estarían buscando una salida. A Garda Civil habilitou un posto para axudar na identificación dos cadáveres. Y poder realizar las tomas de muestras de ADN necesarias para así lograr la identificación de las víctimas en el plazo más breve posible. Hai 8 feridos graves. Houbo que sacar as persoas tocando puerta por puerta. Sobre os desaparecidos moita confusión. Non consta ningunha denuncia oficial, pero hai polo menos 23 persoas que non foron localizadas. A Garda Civil de Montaña está a facer unha batida vivenda por vivenda. Para la localización de estas personas que aún no están localizadas. Todo apunta que o lume prendeu pola caída dun cable eléctrico. Estamos falando dunha zona... Pues hay casas por todos los sitios, ¿no? Anda, mira quemándose las casas. ¡Quemándose las casas! Moitas desas casas desapareceron. La situación que estamos viviendo ahora mismo, como estáis viendo y comprobar que están las llamas detrás de mí, es terrorífica. A complicada orografía foi determinante para explicar esta traxedia. Trátase dunha zona con numerosos barrancos que impiden o acceso de maquinaria pesada. O exército despregou 200 militares da UME. Calcúlase que xa se calcinaron máis de 3.000 hectáreas. Tranquila, que vamos para allá. Vale, espérate, pero tus padres ¿dónde están? No, mis padres no están aquí, tengo que sacar a la vieja que no puedo andar. ¿Pero dónde está? Aquí. Aquí. Ya hemos llamado a la ambulancia, ya hemos llamado a la ambulancia. Espérate, que ya hemos llamado a la ambulancia. É a auténtica desesperación dunha muller que non sabe onde están seus pais, un exemplo da angustia que se vive en Andalucía, mentres o lume segue sen control ameazando as vivendas. O lume botouse asiña en riba das casas. A quitar a gente de allí. Así que traballadores do Concello, forzas de seguridade e o propio alcalde dos Gallardos tiveron que ir casa por casa pedíndolle aos veciños que marcharan. Es que no nos podemos arriesgar porque no te hace una idea cómo ha salido. Desaloxaron tamén un camping onde había 400 persoas. Si cambia las llamas a las 3 de la mañana, tenemos problemas. No sabemos dónde vamos a ir. Moitos foron os 2 albergues que habilitou a Cruz Vermella en concellos limítrofes. Tenemos el fuego detrás de nuestras casas. E a moitas pasoulles xa por riba. Se han quemado bastantes casas, pero bueno, afortunadamente pudieron salir a tiempo. Pero o lume non dá tregua, virou o vento e volve a ameaza. Está fuego a pocos casos de la carretera y que saliéramos lo antes posible, que iban a cortar la carretera y todo. No han dicho que desalojamos, no sabemos más nada. Nas últimas horas houbo que evacuar a localidade de Alfaix, incluídos os hóspedes deste hotel. Entre 300 y 400 personas habrá ahora. Y iba a venir más gente esta semana, pero ya me da a mí que ya no. Diríxenos o polideportivo da Garrucha. Llegamos desde allá a las 7 de la tarde atendiendo personas y no nos esperábamos que vinieran otras 400 más. E polo momento a situación aínda é incerta.
Moitas das vítimas deste incendio tentaban escapar fora das vías de evacuación que había indicadas nese momento. E en casos así, os expertos sempre nos recomendan que os prexudicados non toman as mellores decisións porque non están coñecendo a verdadeira dimensión nin a evolución en tempo real do incendio. Por ese motivo, recomendan sempre os expertos ou confinarse nas vivendas e seguir as recomendacións dos servizos de emerxencia. Advirten que cando un intenta fuxir das lapas pode introducirse precisamente nun lugar aínda peor, nunha trampa. Moitas veces ti estás vendo o lume nun sitio pero non sabes onde está a propagar noutro lugar e pode ser que tentando fuxir dun acabes metido noutro, non? Por tanto, é moi importante asumir que primeiro é posible que non teñamos conciencia do que está a pasar e, por tanto, os que sí que teñen, que son os responsables de emerxencias, van ser os que nos podan decir. As autoridades poden decidir que o confinamento é o mellor ou poden decidir que hai que evacuar. O enxeñeiro forestal Juan Picos explícanos que isto se faría de forma ordenada, cos medios de protección civil guiando sempre a todos os afectados. Isto é algo ben diferente do que significaría fuxir sen rumbo. A evacuación é unha cousa que tes que facer cando tes tempo, non cando non o tes. Unha cousa é evacuar, outra cousa é fuxir. Por tanto, se hai que evacuar ou hai que moverse da casa, hai que seguir as rutas que a propia autoridade de emerxencias nos indique e, segundo, facelo cando tes tempo. Persoas que tentan fuxir pola súa conta e acaban atrapadas en situacións extremas. O que sucedeu en Almería non é un caso illado. En Galicia xa tuvemos casos moi xustos donde non houve nunca tantas desgracias, algunhas tuvemos, no 17 tuvemos algún caso, no 2006 tuvemos algún caso. Foi en Cotobade, unha muller e a súa filla morreron asfixiadas ao tentar fuxir do lume. O coche no que viaxaban sufriu un accidente. Elas baixaron para escapar a pé e o fumen acabou por vencelas. En 2017, en Nigrán, outras dúas mulleres perdían a vida ao quedar rodeadas polas lapas nunha estrada. E ese mesmo ano en Portugal, máis de 30 persoas faleceron nunha vía que parecía segura ata que o vento mudou. Por iso os expertos insisten en que se deben evitar os desplazamentos improvisados e non confiar en que o coche vai servir de protección. Os vehículos de combustión necesitan oxígeno para funcionar. Por tanto, cando estás a pasar unha nube moi densa de fumo, pode ser que haya moi pouco oxígeno e o motor pare. Por tanto, esa idea que ten un atraveso a zona do incendio rápido, o mellor convírtese nunha trampa. E o máis importante en situacións extremas, atender sempre as indicacións que nos cheguen en tempo real. Na zona do incendio hai despregado un amplo dispositivo con 500 efectivos, 70 vehículos e 16 aeronaves. Traballase dende o aire e por terra e o incendio ten unha evolución de momento desfavorable. Son as horas máis complicadas para os servizos de extinción con temperaturas de 38 graus e fortes rachas de vento. O presidente andaluz no posto de mando falaba da complexidade deste incendio. Un incendio moi complicado, un incendio que se ha extendido como la pólvora y que lamentablemente, dada la orografía del terreno, con espacios muy escarpados, donde tiene difícil entrada. Hai máis de 500 efectivos traballando, entre eles a UME. O propio Sánchez confirmaba o seu envío nun chío onde trasladaba o seu pésame ás familias. Nun segundo chío, o presidente do Goberno falaba de máxima colaboración coa Junta. Á tarde visitará a zona o ministro do Interior. O incendio avanza por dous flancos. En una primera aproximación me decía que la evolución es desfavorable y bueno, por eso es tan importante que las personas sigan las instrucciones que se den para la evacuación. Condolencias tamén do Partido Popular. Sentido pésame a los familiares de las personas que lamentablemente han perdido su vida. O presidente do PP, Alberto Núñez Feijóo, suspendía a súa axenda e está en contacto permanente co presidente andaluz. Se ofrece medios a Andalucía para facerlle fronte a este incendio. Nunha mensaxe a través das redes sociais, o presidente da Xunta di estar consternado polos falecementos en Almería. Alfonso Rueda envía apoio e cariño ao pobo andaluz nestes momentos tan difíciles e ponse a disposición do presidente Juanma Moreno para colaborar no que estea na man de Galicia. Toda Europa está pendente da evolución do lume. A Comisión e o Consello Europeo enviaron as súas condolencias. María.
Sí, dende aquí, dende Bruxelas, tanto a presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, como o presidente do Consello, Antonio Costa, trasladaron a través das redes sociais a súa solidariedade con España e coas familias das vítimas. Ursula von der Leyen expresou a súa tristura pola traxedia vivida en Almería e agradeceu o traballo dos equipos de emerxencia que continúan loitando contra o incendio. Pola súa banda, Antonio Costa enviou unha mensaxe de apoio ás persoas afectadas e destacou a valentía dos efectivos que participan nas tarefas de extinción. Dende aquí, dende a capital comunitaria, aseguran que están en permanente contacto coas autoridades españolas, preocupados pola evolución do lume e as súas consecuencias. Este incendio xa é o máis letal rexistrado en España no que vai de século, superando as 11 vítimas mortais deixadas polo de Guadalaxara en 2005. Se nos remontamos no tempo, só o de Lloret de Mar en 1979 con 21 mortos e o da Gomera en 1984 con 20 foron máis mortíferos. O tráxico incendio forestal rexistrado este xoves na localidade almeriense dos Gallardos, no que morreron alo menos 12 persoas e varias máis continúan desaparecidas, é un dos máis letais dos ocorridos en España. Polo número de vítimas provisorios semellante ao de Saelices en Guadalaxara, ocorrido en xullo de 2005 e provocado por unha barbacoa mal apagada. Naquela ocasión faleceran 11 traballadores dos equipos de extinción que foron sorprendidos polas lapas. 4 anos despois, no verán de 2009, 5 bombeiros forestais morreron ao quedaren atrapados por un cambio na dirección do vento durante a extinción do incendio que asolou o Parque Natural de Els Ports, en Tarragona. En febreiro de 2011, 6 membros dunha brigada de bombeiros forestais morreron ao estrelarse o helicóptero que os trasladaba a apagar un incendio en Teruel. O triste récord por número de falecidos corresponde ao incendio forestal ocorrido en 1979 na localidade xerundense de Lloret de Mar, no que morreron 21 persoas que escapaban do lume. En 1984, outro mortífero incendio forestal deixaba 20 persoas mortas ao quedar atrapadas na estrada de acceso ao Parque Nacional de Garajonai, na illa canaria da Gomera. A familia real gardou un minuto de silencio polas vítimas. Foi na Academia do Aire de San Javier en Murcia, onde a princesa de Asturias remata a súa formación militar. Futura. O rei Filipe VI tamén tivo palabras de pésame para as familias. No saúdo do rei Filipe VI os novos oficiais do Exército do Aire, o monarca trasladou o pésame aos familiares das vítimas da traxedia. Transmitir desde aquí nuestro pésame, nuestro cariño y nuestro apoyo a todos aquellos que han perdido seres queridos. A continuación pediu un minuto de silencio en lembranza de todos os afectados. O suceso marcou a xornada de celebración na Academia Xeneral do Aire no día no que a princesa Leonor puxo fin aos seus 3 anos de carreira militar. Su esfuerzo, su tenacidad, sus ganas de afrontar retos difíciles, su valor, su confianza en sí misma, su dedicación a los demás, su responsabilidad. Son verdaderas lecciones de vida para los que hemos sido testigos de su paso por la Academia. O seu percorrido polos 3 exércitos rematou con esta imaxe especialmente emotiva cando o rei lle impuso a súa filla a Gran Cruz do Mérito Aeronáutico, que rematou cun abrazo entre eles e a mirada orgullosa da raíña Leticia. Su comportamiento como alférez alumna de 4º curso ha sido ejemplar y su integración en su promoción ha logrado el objetivo de ser una más entre sus compañeros. A princesa Leonor será a primeira muller que ostente o mando supremo das Forzas Armadas cando chegue o trono. A Casa Real cancelou o brindis posterior á entrega de despachos en sinal de dor polas vítimas do incendio. E penso que o día que haxa unha desgracia, unha morte, como ten habido xa moitas, que vai a ser penoso. Entonces é cando collemos solucións. Mentras estamos na guillotina. Os veciños de Mos denuncian graves problemas de seguridade na estrada nacional que cruza o concello. Piden actuacións urxentes. 3 autobuses cheos de veciños de Mos circulan pola estrada nacional 550. O seu obxectivo é denunciar a inseguridade nesta vía. Veciños e non veciños que acuden a eses comercios que teñen que cruzar a nacional e temos unha situación de risco. Piden que 2 zonas se transformen en travesía urbana para incorporar semáforos e pasos que aumenten a seguridade.
Este é un dos puntos máis perigosos da Estrada Nacional 550, o seu paso por Mos, segundo denuncian os propios veciños. Aquí conflúen os peóns que tratan de cruzar sen un paso habilitado cara a zona comercial cos peregrinos que están facendo camiño e comparten espazo con turismos e camións que circulan pola vía, todos en medidas de seguridade, que é a gran reclamación que fan as asociacións veciñais. Nos atravesámoslo no medio da carretera así a pecho libre, porque sin precaución ninguna. Ademais dos propios veciños, sinalan que son moitos os peregrinos que tamén se arriscan cada día cruzando unha estrada que rexistra un importante tráfico. E que os técnicos falen e que se poñan en consolución xa pola peligrosidade, sobre todo da Nacional 550, porque vai a haber calquera día unha desgracia moi grande. Reclaman medidas urxentes para poder facer vida en coche e tamén a pé dentro das súas parroquias. A circulación dos trens en Galicia vai recuperando aos poucos a normalidade despois de 2 días de atrasos, transbordos e malestar entre os usuarios. A avaría na catenaria no concello do Irixo que alterou a circulación entre Madrid e Galicia está arranxada. Os socialistas galegos din que se hai problemas co tren de alta velocidade é porque existe. Hoxe, nalgún momento, pode haber problemas nos trens, como pasa en todos os lados do mundo, porque hoxe temos trens de alta velocidade coa meseta. Eu entendo a obsesión por centrarse nas cuestións do tren e nos parece ben, a nós nos parece ben que funcione perfecto todo. A cuestión está en que dedicarse a pedir que todo funcione perfecto está ben, pero tamén é importante lembrar que hai gobernos que fan que as cousas funcionen e outros que as gardan nun caixón. Para o goberno galego, a acumulación de incidencias apunta a un sistema ferroviario colapsado. Nos levamos dende hai, ia a decir meses, pero prácticamente podemos decir anos, pedíndolle ao Ministerio que nos dé cumprida información de cales son as incidencias e cal é o estado da red ferroviaria en Galicia. Non temos ningún tipo de información. En Santiago abriuse o debate á conta da nova marquesiña da estación do tren. A estrutura acristalada instalouse fronte ao antigo edificio de pasaxeiros e o cambio nas vistas non pasa desapercibido, Iria. Pois sí, como sucedeu coas gárgolas do Hostal, a polémica está servida. Algunhas voces defenden a utilidade da nova estrutura, pero son moitas as voces críticas, entre elas a da Asociación para a Defensa do Patrimonio Galego, que di que a nova marquesiña tapa, eclipsa e non dialoga co vello edificio da estación, unha construción histórica de gran valor simbólico como porta de entrada á capital de Galicia. Nin composteláns nin viaxeiros logran afastar a mirada da nova marquesiña da estación do tren. Me parece un pouco mamotreto, pero bueno. Un invernadero, sí. Sí que parece que arruina a imaxe do edificio antigo. Supoño que habrá que darlle un bote de confianza. Algúns destacan a utilidade da nova estrutura de ferro e cristal. Si vienes con el parking y accedes a aquel parking o a este, pues tienes la ventaja de que no te vas a mojar. Está por algo tamén isto. Supoño que terá a súa funcionalidade. Unha de claridade, calor, non sei. Pero son moitos os que lamentan que a marquesiña tape a vista da bella estación, a que foi porta de entrada á cidade durante máis de 80 anos. Dá pena ver isto. Quítanlle o que é toda a vista, a fachada principal do edificio antigo. Era moi bonito ver la estación original. A Asociación para a Defensa do Patrimonio Galego teno claro e xa se pronunciou nun comunicado. É parte da historia da cidade, entón tapar con este tipo de arquitectura que pode ser, non decimos que non sexa necesaria ou que non sexa moderna, non estamos criticando a propia arquitectura que se está poñendo, sino a maneira de facelo, non? O diálogo en todos os sentidos é importante, pero na arquitectura tamén ten que ser un punto moi importante entre o antigo e o novo. Coa marquesiña, a obra da intermodal entra na súa recta final. Tan só resta construir o novo aparcamento que terminará de configurar a nova imaxe da estación do Adif en Compostela. A Xunta acaba de anunciar que arquiva o proxecto da fábrica de Altri en Palas de Rei. Explicouno hai uns minutos a conselleira de Economía. Contra a decisión, a empresa pode presentar un recurso no contencioso administrativo. Vimos de resolver, como digo, de xeito definitivo e firme por parte da Xunta de Galicia ese arquivo definitivo, digo, do expediente de Altri. Para coñecemento tamén, pois é unha resolución administrativa que, polo tanto, pois cabe un recurso contencioso administrativo como contra a mesma.
O BNG cree que Galicia ten que aproveitar mellor a madeira que produce e utilizala como un elemento básico na construción. Din que iso é clave para o futuro do sector, igual que a planificación do monte. Este é un sector que necesita unha transformación para que haya maior riqueza, para que se cree maior valor engadido no noso país, non? E nese sentido van algunhas das propostas que desde o BNG queremos levar ao Parlamento. Imos a levar unha iniciativa para que se faga unha aposta seria porque a madeira se utilice como un elemento estrutural na construción. Juan Manuel Serrano, exxefe de gabinete de Pedro Sánchez, acaba de ser imputado polo caso Leire. O xuíz Pedraz detecta indicios sólidos da súa relación con membros claves da trama. O xuíz Pedraz pide que se proceda ao volcado do teléfono de Serrano. Quere saber as conversas que puido manter con outros cargos públicos. Tamén pretende indagar nas supostas irregularidades que se puideron cometer cando Juanma Serrano foi presidente de Correos, época na que se contratou presuntamente de forma irregular a Leire Díez. La corrupción es algo terrible, es un cáncer de la democracia, porque lo peor de todo es que la corrupción, que suelen ser casos concretos, individualizados por razones específicas, por razones que yo no conozco, hace mucho daño. Robles puxo hoxe a voz dende o goberno os distintos casos de corrupción que afectan o entorno do Executivo e do PSOE, e foi tamén un histórico do partido, Javier Solana, quen se pronunciou de forma moi rotunda. Explicou como estaba vivindo este momento. Dolor como ciudadano. Dolor personal, dolor como ciudadano. ¿Debería hacer Pedro Sánchez en este aspecto? Eso le corresponde a él decirlo, no a mí. ¿Le transmitiría a él personalmente ese dolor que usted siente como histórico socialista? Lo sabe. Juanma Serrano foi outra das persoas de máxima confianza de Pedro Sánchez dentro do partido. Hoxe é o último imputado do entorno do presidente. A nena que roubou este xoves o pai dun hospital de Gandía foi localizada horas despois nun parque coa súa irmá maior. A policía detivo os pais da pequena que ao nacer deu positivo en cocaína e sufría síndrome de abstinencia. A colaboración cidadá fixo posible que a policía localizase o bebé de tan só 7 días a últimas horas da noite. Paseaba unha irmá de 19 anos polo parque da praia de Gandía. Os axentes devolveron a meniña ao hospital e detiveron a irmá. Pouco despois localizaron e detiveron tamén o pai, que foi o que esa mesma tarde a roubou do hospital e fuxiu con ela. A nai puido ser detida antes de sair do centro sanitario. A nai Pela deu positivo en consumo de cocaína tras o parto e sufría síndrome de abstinencia neonatal, o que provocou a intervención dos servicios sociais. Créese que co roubo da criatura os pais pretendían evitar que a Generalitat Valenciana asumise a súa tutela. Nai, pai e irmá están agora á espera de pasar a disposición xudicial. Se non hai unha seguridade de que poda sair todo ben e hai como certo risco de que podan facerse dano ou algo peor, que non deberían facerse. É un novo incidente polos baños dende os Piares da Ponte Romana de Ourense. Demetrio. Sí, algunhas persoas non son moi conscientes do risco que asumen para as súas propias vidas ou para a vida dos demais e utilizan estes piares da Ponte Romana para tirarse literalmente ao río Miño. Os que son habituais desta zona saben que hai zonas precisamente do río que son especialmente perigosas. Esta é unha delas e asumen uns riscos e son conscientes de que aí non se pode bañar polas correntes e polas fochancas que hai baixo a auga. O último incidente producíase esta mesma semana cando os bombeiros tiveron que rescatar a dúas rapazas que quedaron varadas precisamente no medio do río agarradas a un dos piares desta Ponte Romana. Afortunadamente, un particular que as viu desde a Nacional 120 deu a voz de alarma. Outra denuncia do colectivo ecoloxista do Salnés porque hai motos de auga que navegan pola foz do Umia nunha zona protexida e que incluso di o colectivo van varios kilómetros polo río arriba. Os ecoloxistas advirten de que o ruído e a remexedura alteran os fondos e espantan as aves que nestes momentos están criando. El personal está abatido cuando una persona tiene que salir de su domicilio huyendo porque viene perseguido por los incendios. Da mucho miedo, da mucho miedo. Que está el fuego a pocos casos de la carretera y que saliéramos lo antes posible, que iban a cortar la carretera y todo.
Medo, angustia, trampas, o incendio máis mortífero no que levamos de século deixa polo momento 12 mortos, a maioría son estranxeiros. Hai persoas aínda sen localizar, unhas 23. A maioría das vítimas morreron cando tentaban fuxir das lapas por camiños alternativos. Y se nos escapa de las manos. A desesperación do alcalde de Los Gallardos estaba máis que xustificada. Todo comezou como un incendio de cuneta. Pues lo que termina es avanzando muy rápido, un viento muy importante y todo eso a una velocidad extraordinaria. Colleu tanta forza que asustaba mesmo os equipos de extinción. A Junta de Andalucía ten confirmadas 12 vítimas, pero podería haber máis. A maioría son estranxeiros, británicos e belgas. 4 mortos foron localizados nos seus coches cando intentaban escapar por camiños alternativos. Metieran en una ratonera, en una trampa, en algún caso una rambla donde prácticamente no tenía ni salida. 7 pertencían a un grupo de 9, das que se salvaron 2. Uno de los que no quisieron salir están con vida y ellos aconsejaron al grupo de 9 vecinos que se metieran en su casa. Hai 8 feridos graves. Houbo que sacar as persoas tocando puerta por puertas. Sobre os desaparecidos moita confusión. Non consta ningunha denuncia oficial, pero hai polo menos 23 persoas que non foron localizadas. A Garda Civil de Montaña está a facer unha batida vivenda por vivenda. Para a localización destas personas que aún non están localizadas. Todo apunta que o lume prendeu pola caída dun cable eléctrico. A complicada orografía foi determinante para explicar esta traxedia. Trátase dunha zona con numerosos barrancos que impiden o acceso de maquinaria pesada. O exército despregou 200 militares da UME. Calcúlase que xa se calcinaron máis de 3.000 hectáreas. Facemos un último balance con o noso compañeiro de Canal Sur, José Antonio Fuentes. Saludos desde el Parque de Bomberos de Turre, donde se ha montado el puesto de mando avanzado de este incendio que se ha convertido ya en el más siniestro, en el más terrorífico de la historia en Andalucía. Ya se han confirmado 12 muertos y 23 personas que no son localizadas. De momento, como decimos, todo el dispositivo sigue en marcha. Sobre la zona están trabajando 30 aeronaves y hay en torno a medio millar de efectivos, tanto del Infoca como de la Unidad Militar de Emergencia. En este momento también está cortada la autovía A7 a la altura de Los Gallardos, tanto en dirección Murcia como en dirección Almería, porque las llamas amenazan con cruzar de un lado a otro esta vía rápida que prácticamente podría haber servido de cortafuegos, pero dada la dimensión de las llamas y sobre todo también del viento que comienza a arreciar con rachas de hasta 35 kilómetros, está complicando muchísimo las labores de extinción. Además, a eso hay que sumar el intenso calor. Estamos en aviso amarillo en la zona con temperaturas que pueden superar los 38 grados. En este momento hay en torno a 600 personas desalojadas. Los últimos son 200 vecinos de la barriada de Alfaix en Los Gallardos. Están siendo alojados en varios pabellones y centros culturales de los pueblos cercanos del Levante almeriense. El Instituto de Medicina Legal ya ha confirmado la identidad de 6 de los fallecidos. A cifra de mortos polos tremores de Venezuela ascende a 3.900 e centos deles están sendo soterrados nesta fosa. Aínda que pareza contradictorio, chamanlle Cemiterio da Esperanza. Ata ali chegan dúcias de vítimas, moitas mesmo sen identificar. Neste telexornal Mediodía imos ata ese camposanto improvisado no que se mesturan ataúdes e excavadoras. Rosa Conde. Este Cemiterio da Esperanza resoa como unha desgarradora contradición aquí na Guaira. Camiñar entre centos de sepulturas recentes esgaza a alma. Aquí, a magnitude da traxedia volvese tangible en cada fosa do colapso. É un recinto blindado. Só os familiares viciados de preto logran acceder ao epicentro da dor. Xa se contan uns 1000 corpos, pero o terreo acollerá máis de 2000. No chan, ringleiras de pedras blancas separan a uns de outros, mentras un ataúde e unha sinxela cruz intentan ordenar o caos anónimo do desastre. Todas as comunidades lle piden ao Ministerio de Sanidade que retire o Estatuto Marco e volva a negocialo. Lembran que a folga de médicos vai continuar en setembro e critican que non levarán o tema á reunión do Consello Interterritorial.
o Ministerio de Sanidade a día de hoxe non ten ninguna intención de resolver este problema, porque, insisto, encontrase cómodo en esta folga. Por qué? Porque, bueno, as repercusiones non as sufren eles, sufrimos das comunidades autónomas, que somos as que tenemos que suspender moitísimos actos asistenciales, ¿no? Xa son millones de actos asistenciales. A Academia Iberoamericana da Gastronomía recoñece os beneficios da nosa dieta atlántica declarando Galicia como primeira capital da cultura saudable. Durante un ano, Galicia acollerá actividades sobre alimentación de Iberoamérica co obxectivo de posicionarse como destino líder do turismo gastronómico. A alimentación é saúde. O 86% das doenzas crónicas están relacionadas co que comemos. Enseñamos a nuestros niños historia de la Edad Media e non les enseñamos a comer. É un acto social, como demostran os nosos furanchos. La sociabilidade se genera en torno á mesa. A nova gastronomía promove cumprir as 5 S: saudable, sociable, solidaria, sostible e satisfactoria. Motivos que levan a Academia Iberoamericana da Gastronomía a declarar Galicia como primeira capital da cultura saudable, baseándose en estudos europeos que destacan os beneficios da nosa dieta atlántica. El territorio de Europa donde existe una forma de alimentarse más saludable es Galicia, por delante de la dieta mediterránea. Unha dieta que é o principal reclamo para visitarnos para o 35% dos viaxeiros. Alfonso Rueda destaca o papel da gastronomía para atraer un turismo de calidade. Además es un turista, y eso también lo tenemos estudiado, que se queda más tiempo y que tiene un nivel de gasto superior a la media. Y esto, ¿para qué nos vamos a engañar? Cuando hablamos de turismo es algo que nos interesa a todos. Xunta e Academia da Gastronomía alíanse para promover os beneficios da dieta atlántica galega e da alimentación iberoamericana durante o próximo ano. Se hai un alimento estrela noso é a tortilla, non hai moito misterio cando se fala dela. Pataca boa, ovo de calidade e tempo. E aínda que agora se fale moito de prezos e orixes, aquí en Galicia a receita segue a ser a de sempre. Pataca galega e ovo galego. Así se fai a tortilla en boa parte dos locais hostaleiros galegos, aínda que agora se fale moito de prezos e de orixe. Últimamente hai un pouco a tendencia de tirar a pataca francesa, pataca máis de fora, que ven sendo pataca bella, supoño que por prezo, porque por calidade que hai aquí en Galicia é moito mellor, e máis agora que estamos arrancando a tempada. É o que marca a diferenza entre unha tortilla que se desfai na tixola e outra que aguanta a fritura coa textura de sempre, non é un capricho. Porque a patata de fora, ao ser xa un pouco patata bella, tende a poñerse un poquinho máis amarronada, un poquinho máis blanda e non pilla ese toque cruxente que soe ter a galega. Traballar con produto local e garantía e o cliente nota. Que unha te gusta e outra, pues así. La patata de aquí es muy buena. El otro día estuvimos en Betanzos y nos encantó. Es algo que no habíamos probado nunca aquí, pero sí, es muy bueno. El producto aquí en Galicia es buenísimo. Mentres noutros lugares ábrese o debate sobre a orixe da pataca, nas cociñas galegas a resposta xa deron hai tempo. Acaba de haber oposicións a profesor nalgunhas comunidades e as notas foron unha verdadeira desfeita, fíxense. Nas comunidades lindeiras a Galicia, por exemplo, en Castela e León suspenderon máis do 80% dos aspirantes, un 83%. En Asturias, máis do 60%. E máis, ali, un tercio dos aspirantes sacaron directamente un 0. Por que? Pois van a entender. Entre os erros que había nos exames, os correctores atoparon faltas de ortografía moi graves, por dicir algo. Segundo transcendeu, houbo aspirantes a mestre en Asturias que cambiaron o B polo V e viceversa, ou que escribiron, por exemplo, hacer sen H inicial, ou colaboración, como lles digo, con ese troco de B e V. Confundir o porqué co porqué, esquecer un til ou dubidar entre unha letra ou outra. Son erros máis habituais do que pensamos. Pero que pasa cando quen escribe é un mestre? Coas escolas pechadas por vacacións, saímos á rúa cun exame sorpresa. A ver se me explico, pero aquí a ver creo que é con H, non? Primeiro a ver é tremendo, a ver todo xunto non pode ser. Explico, non é con K, é con C. Ou vai con K ou vai con Q, así un teño o día. Había con H e con B. Un exame que abre o debate. Por que escribimos cada vez peor? Os acentos non poño ningún, por despiste.
por ir andar correndo tanto, ir co móvil correndo, a min o que me fastidiou foi moito o móvil. Lemos menos, temos a vida apreta e temos menos tempo para ler. La gente que utiliza muy poquitas palabras, o sea, letras para escribir, a mí eso me pone de los nervios. Un relaxamento na escritura que choca radicalmente con como se aprendía antes. Muchas faltas estaba xa fora, xa estaba suspenso. Tenía 8 años, nos dijo el maestro que por cada falta nos daría un palo con la vara que tenían en los dedos así. Y yo me acuerdo que a ese dictado hice 10 faltas. Por poñer mal o nombre sí que che quitaban na primaria un pouco, despois en selectivo xa non me acordo, pero sí que baixaba 0,1 o mellor ou 0,2. O reto volve ás aulas, onde os futuros mestres teñen a responsabilidade de seguir coidando a lingua. A lingua asturiana e o naviego, coñecido como galego-asturiano, van ser especialidade docente. O Ministerio vai cambiar a lei para que teñan ese recoñecemento. Desa forma permitirá a estabilización de máis de 300 profesores interinos. O acordo entre o Ministerio e o Executivo de Asturias abre a porta a que outras comunidades sigan ese camiño. A Universidade Galega celebra un fito histórico, a saída da primeira promoción do grao en Intelixencia Artificial. Son pouco máis de 30, son os primeiros profesionais formados en Galicia para afrontar os grandes retos tecnolóxicos. Acabados de saír do forno, os primeiros graduados en Intelixencia Artificial da Universidade de Santiago de Compostela explícannos en que consistiu a súa formación. Nós somos os primeiros. Foi un pouco unha combinación de matemáticas con enxeñería informática. Neurociencia, neurofisioloxía. Asignaturas como psicología cognitiva. Sempre vamos a intentar realizar inteligencia artificial da forma máis ética posible. Visitaban a Axencia Española de Supervisión da Intelixencia Artificial na Coruña, encargados de que esta tecnoloxía evolucione ao servizo do ben común e sexa fiable. En cómo hacerla segura, cómo hacerla humanista, cómo hacerla respetando los derechos fundamentales de las personas. Xa sendo o director da ESA, padriño da nosa graduación, xa é un indicador de cara a onde miramos, que somos a xeración que vai ter a man do futuro. Na sede de AESIA coñeceron parte do persoal dedicado á loita contra os prexuízos de xénero e raza, a detección de fakes ou a que se respecte a privacidade. Ni solo jurídicos, ni solo tecnólogos, sino que también tenemos filósofos, tenemos lingüistas, tenemos sociólogos. Entonces, la importancia de los perfiles multidisciplinares. 4 anos, cando comenzamos, había solamente 4 graus en España, nós éramos o quinto, ahora xa é máis de 32. Eso está dándonos unha idea de que, efectivamente, ese camiño que comenzamos hai tempo era acertado. A nova reitora da Universidade de Santiago, Rosa Crujeiras, tratou os asuntos pendentes no ámbito universitario coa secretaria xeral dos Populares Galegos, Paula Prado. Pecha así unha rol Falamos de que contactos. é importante seguir traballando para que haxa moitas máis mulleres rectoras en todo o ámbito universitario non só galego, sino estatal, non? Queremos que reparen nisto que ven en imaxe o sorprendente agasallo de Erdogan, o presidente turco, os líderes que asistiron ao cumio da OTAN en Ankara. É un revólver e 6 balas. Moitos dos líderes non saben o que van facer con tan singular agasallo. Pedro Sánchez entregou ao Ministerio do Interior. Ese agasallo pretendía promocionar a Turquía como fabricante de armas, e é que moitos destes regalos entre mandatarios teñen unha clara intención. Se o revólver de Erdogan lles parece belicoso, que dirán do que lle regalou o mesmísimo Saddam Hussein, o secretario de Defensa con Bush fillo, Donald Rumsfeld, en plena guerra de Irak. Un martelo medieval deseñado para perforar armaduras. Saddam non quedou atrás, pretendía malmeter entre os estadounidenses e os seus aliados sirios e plantoulle un vídeo de soldados sirios torturando animais. O as para matalo 3. Máis ben intencionados pero igual de feos foron os regalos do presidente indonesio Suharto aos norteamericanos Reagan e George Bush, dragóns de Komodo. Obama tiña o mesmo estilo agasallando que baixando a escada do avión. Contan que o primeiro ministro Gordon Brown aínda desfruta nos días de outono de peli e manta das 25 películas clásicas americanas que lle regalou en 2009. Cidadan Kane, O Padriño, un regalo imposible de rexeitar. Un exemplo moito máis recente. Marco Rubio, xefe da diplomacia de Trump e católico, levoulle o Papa León en maio deste ano un pisapapéis de cristal coa forma dun balón de fútbol americano. Que se lle agasalla alguén que o ten todo, díxolle como xustificando a falta de ideas. A recorrida sanguicheira a mamá o día da nai carecía de tacto, pero polo menos servía para algo.
Esta tarde temos un adianto do que nos agarda para mañá, día complicado. Hoxe avisos por calor e tamén por episodios treboentos. Chegan as primeiras treboadas xa á comarca de Valdeorras, precisamente ali onde temos as temperaturas máis elevadas, nunha xornada onde, aínda que sexa de forma tímida, descenden un pouquiño os valores máximos, agradecese en moitas zonas. E, como sempre, despois de Carlos e a información deportiva, contamos todos os detalles. Antes van ver unha das últimas obras de arte conceptual, efémera e comestible, unha alfombra de cacahuete, 90 kilos de manteiga do legume estendidos polo chan, formando un hexágono perfecto de 25 metros cadrados. Con esta curiosa imaxe despedímonos, pasen moi boa fin de semana. Si te quieres por el pico divertir, cómete un cucurruchito de maní. Qué calentito y rico está, ya no se puede pedir más.